Os hostaleiros volven saír á rúa. Pontevedra colleu esta mañá unha nova manifestación na que centos de traballadores se uniron con dous obxectivos claros. Por unha banda, rexeitar todas as medidas que se están adoptando con respecto a este sector e por outra, exixir de novo un plan de rescate. Sin un rescate real, non estas axudas que lle chaman plan de rescate, non, un rescate real, unhas indemnizacións reais. Sin eso, é imposible que a hostelería volva a ser o que era. É totalmente imposible. E o peor de todo é que temos aí un ano xacobeo e sen hostelería o ano xacobeo non existe. A pandemia obrigouse a centos de hostaleiros a pechar os seus negocios de maneira definitiva e o sector asegura que se non hai axudas, a cifra de presudicados aumentará a un ritmo maior. Hai moitos compañeiros que xa pecharon os seus negocios, hai outros compañeiros que están a punto de pechar os seus negocios, os que están resistindo non saben hasta atacando. E despois están tamén o tema psicolóxico. Os compañeiros psicolóxicamente pois están moi mal, é normal, porque temos un futuro moi incerto, ninguén nos din o que vai pasar, nin como vamos a poder sobrelevar isto. Moitos dos hostaleiros presentes nesta manifestación levan prácticamente un ano coas reixas dos seus negocios baixadas, unha situación completamente insostible. Son parches que non sirven, ao final abrir con un 50% de terraza o único que fai é seguir endeudándonos e non soluciona nada o problema. Entón, pois bueno, como sempre dicimos, non somos expertos, non somos epidemiólogos, eles teñen que tomar as decisións, pero está claro que esas decisións teñen que ir acompañadas de indemnizacións para que, como dixen, o sector non morra, porque, por desgracia, xa moitos compañeros nosos xa quedaron atrás. A hostalería reabrirá este venres de maneira gradual, pero os empresarios aseguran que se non hai un plan de rescate xa, moitos deles quedarán polo camiño.